Unións Agrarias revolucionou esta mañá o centro de Pontevedra. O sindicato organizou un reparto reivindicativo para poñer o foco sobre a situación que atravesan os avicultores galegos. O motivo da protesta de hoxe ten como finalidade demostrar que un gandeiro de produtor de polo selle casi máis rentable regalar o polo que vendelo. Repartíronse 2.000 kilos de polo, ao redor dun milleiro de unidades. Actualmente os avicultores cobran 0,18 euros o kilo, unha cuantía coa que non cobren gastos. Para facelo deberían acadar os 0,23 euros. Non estamos planteando subas desmesuradas, non estamos planteando especulación ahora en épocas navideñas. Si está prohibido vender por debaixo de costes de produción, hoxe mesmo tendría que haber inspeccións en cadenas de distribución que están falando de ofertas do 30% no kilo de polo. A situación empeorou durante a pandemia. A baixada do consumo levou a que houbera menos animais nas granxas e os polos pasaron a estar máis tempo nelas. Calculan que cada explotación viu baixar os seus ingresos en 18.500 euros anuais, 11 millóns para todo o sector. Agora están a ser golpeados polo aumento dos costes de produción ata un 10,5% máis por kilo. Estamos vendo como a distribución está utilizando o prolo como produto reclamo, como gancho, forzando a venta por debaixo de costes de produción e nos vendo como o incremento da enerxía, que é casi o 35% dos gastos fixos da explotación se está disparando, como os gastos da mão de obra, como os gastos do pienso, se siguen incrementando e, polo tanto, cunha situación que é insostenible. Co reparto de hoxe conseguiron chamar a atención dos veciños de Pontevedra. Moitos fixeron colas de ata 2 horas para recoller algún dos polos repartidos, pero conscientes da problemática do sector. Reivindicando y ayudándolos en su reivindicación de que les pagan menos de lo que realmente les sale producirlo. Que a ver se lo ayudan, que vamos moi bien con el gobierno. Polo precio tan baixo que lle cobran e o precio caro a que chega aos consumidores. E pasa yo mismo aos agricultores, aos pescadores, non é o único sector, por desgracia. A de hoxe foi a primeira movilización, aínda que non descartan organizar novas protestas. Incluso algún scratch a determinadas distribucións que son pioneras en este sector e, polo tanto, son as que marcan o sector e o que marca, polo tanto, a dinámica de ventas neste sector. Segundo os cálculos de Unións Agrarias, cada cidadán español consume uns 14 kilos de polo ao ano. Para cubrir os custes de produción sería suficiente unha suba do prezo de 2,40 euros anuais.